Coa crise da Covid en pleno auxe, a Xunta de Galicia tomou a decisión de pechar unha das aulas de cuarto de educación infantil deste centro. Un feito que obriga a concentrar a 23 rapaces nunha única aula, aumentando así os riscos de contagio. A decisión de Inspección Educativa de pechar unha das aulas tivo lugar o pasado mes de xullo. Era comprensible porque había 19 alumnos matriculados, pero dende entón houbo 4 matrículas máis, chegando a un total de 23. Consideramos que falamos xa dun número de alumnos que está lonxe de ser reducido. E non se adapta ás recomendacións das autoridades sobre os grupos de convivencia estable. Ademais, o histórico amosa que o CEIP Braza de Barcelos é un centro que adoita acoller alumnado fora de prazo, co curso comezado, polo que non descartamos que o número de nenas e nenas siga aumentando ao longo do ano académico. Un dos principais problemas que están a ter os centros educativos nesta volta ás clases é a falta de espazo para garantir as distancias de seguridade entre os máis pequenos. Neste colexio acontece todo o contrario. Aínda que hai espazo de abondo, a Xunta obriga a concentrar a 23 nenos nunha aula, tendo ao lado outra clase baleira. Non podemos entender que se suprima unha das aulas cando máis falta fai. Non podemos entender que se permita que 23 alumnos e alumnas de 3 anos, coas súas dificultades para manter distancias e seguir protocolos, compartan clase tendo ao lado unha aula baleira. Non podemos entender que existan as instalacións e os medios necesarios para lograr unha maior seguridade para os nosos fillos e se desperdicien deste xeito, aumentando ademais os riscos de contagio. Na concentración celebrada esta mañá participaron tamén varios representantes do Bloque Nacionalista Galego. O deputado Manuel Lourenzo cualificou como irresponsable a actitude adoptada pola Xunta neste eido. Entendemos que é unha irresponsabilidade absoluta que nun contexto de pandemia se estén a dar as ratios que estamos a padecer e creemos, ademais, que é absolutamente irresponsável que a Xunta de Galiza, nun contexto como que estamos a vivir, non establecese ni unha soa medida a efectos de ratios para alumnado de educación infantil e educación primaria. Aquí agora mesmo estamos a ter alumnos, ata 23 alumnos nesta aula, e creemos, lóxicamente, que hai outros centros, sabemos que hai outros centros, que con estes mesmos números teñen 2 liñas de educación infantil. Nós o que exiximos a Xefatura Territorial, o que exiximos a Xunta de Galiza, é que nos explique por que motivo se está a discriminar o alumnado de Barcelos. Co obxectivo de que a Xunta de Galicia rectifique e reabra a aula de educación infantil, o Bloque Nacionalista Galego trasladará esta demanda das familias ao Parlamento.